Imos coa información deportiva. A segunda xornada da primeira futgal trae alegrías ao Barbanza. Só a derrota da Esteirana e o empate do Taragoña impediron un pleno de vitorias dos equipos da zona. Boa xornada para os equipos barbanzáns na primeira futgal. Valiño, Puebla e Unión conseguiron a vitoria. O recén ascendido Taragoña non pasou do empate a ceros e a cara amarga da fin de semana viu na Esteirana, que perdeu por 2-4. Encabezando a clasificación do grupo 5 está a Sociedade Deportiva Valiño con 6 puntos, 6 goles a favor e só un en contra, o encaixado o domingo na vitoria por 4-1 ante o Atlético Cuntis. Os goles de Roman Hacha, Felipe Branco por partida doble e Alejandro Piñeiro serviron os de Cabo da Cruz para volver a sumar 3 puntos. Aínda que os visitantes conseguiron empatar o encontro na primeira parte, nada puderon facer por frear ao Valiño. Rozando os postos de fase de ascenso na quinta posición, sitúase o Puebla con 6 puntos, 3 goles a favor e 1 en contra. Non fallaron na súa visita ao San Martín e o solitario gol de Jonathan Zendón foi suficiente para levar os 3 puntos de volta á Pobra e non perder a distancia cos equipos da parte alta. Por riba deles, o Unión, na terceira posición con 6 puntos, 4 goles a favor, ningún en contra. Mantéñense firmes candidatos á loita polo ascenso este ano. Recibiron o Club Deportivo Arcade en Asados e o 1-0, obra de Manuel Quintáns, valeulles para sumar unha nova vitoria. O único equipo do Barbanza neste grupo 5 que aínda non coñece vitoria é o Taragoña, que este domingo colleitou o seu primeiro punto ante o Marcón Atlético. O partido estivo disputado para ambos bandos, pero ningún foi capaz de facerse cos 3 puntos, polo que os rianxeiros deberán esperar unha semana máis para poder gañar o primeiro partido do curso. E pasando ao grupo 2, a Esteirana protagonizou a única derrota do Barbanza na primeira futgal, 2-4 ante o Tordoia no Xosé Luís Vara. Non foi por falta de oportunidades, pero ata en 2 ocasións se lles escapou o partido aos muradáns. Xa no minuto 5 ían por diante grazas a un gol de Pablo Rama, pero con 2 tantos no 17 e no 23, os visitantes deron a volta ao encontro. A segunda parte comezou con boa cara para a Esteirana, que no 50 conseguiu un penalti transformado por Roberto Lago, pero só un minuto despois volvería a adiantarse o Tordoia. No 64 sentenciaron o partido co 2-4 definitivo, o que culminou cun partido para olvidar dos de Esteiro.